2, Racing de Ferrol 3, Cultural Leonesa 2, Celta B 1, Burgos 1, Marino 0, Avilés 0, Lealtad 1, Sporting B 0, Langreo 2, Oviedo 1, Murcia 2, Somozas 1, Atlético Astorga 4, Compostela 1 e Zamora 3, Tropezón 0. Pasou unha semana, pero lle digo a Gustavo o mesmo. Gañou só un galego, Gus, o Racing. O Racing que vai embalado. Iso sí, só gaña el, pero vai moi ben agora. Sí, o Racing que vai fantástico, eu creo que xa se vai posicionando onde ten que estar, ademais nun partido complicado diante da Cultural Leonesa. Bueno, foi un partido bonito, con goles, e un partido dos que paga a pena ver. Unha mágoa que o resto de equipos galegos non poidan seguir o ronsel do Racing, pero que, o que sempre falamos, o raro é que o Racing non estivera máis arriba do que comezou, digámoslo así. Pero pouco a pouco, bueno, pasan as xornadas e cada equipo vai se poñendo no seu sitio. Eu creo que a segunda vez no seu grupo primeiro xa comeza a coller moita forma. Sí, está claro, ademais, bueno, vemos os equipos de arriba que están xa dende o principio, salvo o Racing, con un comenzo de temporada forte. O Racing o está empezando a coller porque, bueno, o poder da súa plantilla así o di. O primeiro gol de Racing é un dos que postulamos a mellor gol do fútbol galego, o control... A mí pareceme moi bo gol. E o golazo marcado por Dani. A Cultural Leonesa é un equipo que vendeu moi cara a derrota. Estamos a ver ese gol tamén bonito, sobre todo a asistencia, esa asistencia co peito que é moi complicada, o gol de Gonzalo. A verdade é que o partido foi moi intenso, os goles que se marcaron foron de moi boa factura, de moita calidade. É o que te dis, Xosé Luis, que foi un partido en tome e daca, gañou o Racing, pero a Cultural puido facer moito dano. Aquí temos esta ocasión clarísima. Os cambios deronlle un salto de calidade ao Racing, porque Dalmau, na acta deronlle o gol a Dalmau, aínda que en realidade marcou Gonzalo en propia meta. Como na acta lle deron a Dalmau, nós tamén lle imos a dar, que ademais foi que nos celebrou... Onde vai? Ademais, como a xogada foi súa, pois ten todo o dereito. Deste xeito, pero bueno, veremos na repetición como Dalmau o que pretendía facer era un pase cara atrás, tocou o xogador da Cultural e acabou marcando 2-1, o 3-1, outro rapaz que saliu dende o banco, Adrián Cruz. Bueno, que importante a aportación de novas fichaxes, xogadores que comezan a sair dende o banco, José Lu ten marcado nas dúas xornadas anteriores. Eu creo que todo volve ao rego no Racing de Ferrol. Sí, o estrano era a situación anterior. Sí, a situación anterior. E ao final o gol, bueno, que tamén nos alegramos por este autor do gol, Diego Peláez, un xogador fantástico que deixou moitas pingas da súa calidade en Galicia e que tamén marcou neste partido. La mejor manera es encadenar victorias. Esto siempre te da un impulso y desde luego, pues hombre, te hace estar más tranquilo porque el equipo, pues bueno, ya se está habituando a ganar y esto es lo mejor. Cambia moito, ¿no? É verdad que xa non só polas vitorias e polos puntos, sino polo xogo, ¿no? Do equipo, pola confianza que se ve, ¿no? En querer a pelota, en cousas que a principio de temporada pues non éramos capaces de lograr, ¿no? Está la línea por fin a seguir, que es la que necesita el Racing para seguir hacia arriba y acercarnos a esos puestos de cabeza que es donde tenemos que estar a final de temporada, ¿no? Pois ademais do Racing podemos falar de outro resultado positivo para outro equipo galego, Coruxo, cun empate meritorio en Valladolid, ante o filial do equipo pucelano. E cun gran protagonista, chámase Óscar Pardavila, non é un xogador sobre o que estén pousados os focos habitualmente, é máis un rapaz que sae habitualmente dende o banco, que conta con poucos minutos, e que marcou os 2 goles do Coruxo. Sempre o dicimos, cando vemos o Valladolid, técnico galego, estrutura galega, o técnico é Rubén de la Barrera, e nesa estrutura galega creo que están, se non me trabuco, Braulio, Cata... Domingo, bueno, podemos dicir que é medio equipo galego. O gol... Casi podían facer un enxogo entre eles. O gol 1-0 marcado por Jorge para o Valladolid e reaccionou o Coruxo, como dicimos, coa presenza deste rapaz de Óscar Pardavila, coñece o ben Xosé Luis Mosquera e seguro que se alegra. Me alegro moito porque é un chaval que compite moi ben, as súas mellores cualidades son moi potente, pero é un xogador que ten gol, nos juveniles quedou de máximo goleador cando adestraba ali e alegro-me moitísimo por el. Pois aí estamos a ver, vimos o gol do empate e o 1-2 en 5 minutos, o Coruxo conseguiu remontar. Ademais, o complicado que é no campo do Valladolid, este campo de céspede artificial, partido que se xoga pola mañá, sempre un viaxe complicado. Que pase que
aguantou ata o minuto 85, cando o Valladolid empatou con este gol moi desafortunado. Bueno, ou moi afortunado para o Valladolid. Sí. Esa serie, sobre todo, bueno, ese último rexeite fatal e o que marca o gole Ayub. Yo creo que premia los méritos que hicieron ambos equipos, ¿no? Más el Real Valladolid en los momentos finales, pero yo creo que, bueno, por el bagaje en conjunto del partido, el resultado de alguna manera define lo que fue el encuentro en sí. O resultado máis negativo é a goleada apañada polo Compostela na súa visita ao Atlético Astorga, Gus. É que o Astorga ganou o Racing de Ferrol na súa casa, agora gaña o Compostela por 4-1, realmente... É un equipo complicado cando xoga como local. É un recén ascendido, pero debe ter algo ese campo. Sempre hai campos, Tito, que vos decides que son malditos, non sei, incómodos. Sí. O público moi preto, un campo céspede brando, campo estreito, pequeno, e o Compostela nunca se sentiu cómodo no partido. Vimos o primeiro gol nun lanzamento de lonxe de David Bandera, empatou o pouco King Araujo, parecía que controlara esa primeira situación complicada o Compos, pero despois chegou, non vou dicir avalancha de fútbol, pero con pouco o Astorga crea oportunidades, pois este tipo de fútbol. O Astorga xa na fase de ascenso, creo que recordar, foi un equipo que levantou un 4-0, non? Sí. Que viña con el das Islas. É que o seu campo ten que ser moi traicioneiro. Sabes o que se nota nese campo? A ilusión que ten esa cidade co seu equipo, non? É a impresión que dá. Sempre hai moita xente, escoitase moito balbordo. Nese partido empataron no último minuto e gañaron a penalti. Sí. Pois aí estamos a ver, esta xogada do 3-1, non podemos ver se hai man ou non de... A ti tú non lle preguntas. Non me mires, Veamos que era tampouco. Foi a asistente que nos subiou, volveu a marcar David Bandera, que marcou dos goles, e o definitivo 4-1, este balón atrás transformado por Ibi Vales, unha derrota a máis abultada da temporada de momento en contra da Sociedade Deportiva Compostela. Coruxo tropezón e Compostela Zamora vendeira semana na Liga das Cidades aquí na TVG2. Imos co último dos partidos do que veremos imaxes. Esa derrota dos Somozas, un Somozas que plantou cara ao novo líder da categoría, o Murcia. Pero o que pasa é que nos Somozas xa dirán, estamos cansos de dar plantar cara e non sacar resultados. Aí estamos a ver, público dende as Somozas que foi ata Murcia, 8.000 espectadores na nova condomina, que eu creo que hai que subliñalo, e ese penalti... Tito non opina, pero pon unhas caras. Había que ter unha ventana... Habría que preguntarlle un día a Tito que pensa das mans. Sí. Había catala. Afortunadamente, non o Somozas conseguiu evitar ese gol de penalti, o que pasa é que o pouco chegou ese gol de Javi Flores. Golazo, Javi Flores é un deses xogadores que nesta categoría dache un ascenso, un xogador que marca absolutamente as diferenzas. Aí estamos a ver o gol do empate do Somozas, o pouco de comezar a segunda metade despois deste lanzamento de falta, pero a desgraza do Somozas foi que empatou no 50 e no 51 recibiu o 2-1. O gol marcado por Garmendia, vamos, realmente a fortuna tampouco estivo co Somozas, nun minuto, pois pasou de ter o partido empatado, a outra vez ir por debaixo e agora sí xa non foi quen de reaccionar. Hicimos a remolque en todos los sentidos, ya no solo en el marcador. Nos costó engancharnos al partido y quizá en el momento, bueno, pues que logramos empatar, pues no tuvimos la suerte en ese momento de aguantar un poco más el resultado. Bueno, pois paciencia para os Somozas e confianza no futuro. Aí vemos a clasificación con Murcia como novo primeiro clasificado con 28 puntos por diante da Unión Deportiva Logroñés.
por diante da Unión Deportiva Logroñés. Por diante da Unión Deportiva Logroñés. Por diante da Unión Deportiva Logroñés.